O día de hoxe será lembrado pola coincidencia das eleccións municipais, 12 autonómicas e tamén as do Parlamento Europeo. A piques estivemos de ter superdomingo electoral, se non fora porque as xerais xa se celebraron o pasado 28 de abril. 2,7 millóns de galegos puideron votar hoxe nos comicios europeos, malia que a participación non adoita ser moi alta. En 2014, só acudiron ás urnas o 45% dos electores galegos, pero hoxe, coa coincidencia coas municipais, agárdase mellorar estes datos. As eleccións europeas funcionan cun sistema de circunscripción única, por iso, se foron votar, verían entre as papeletas candidaturas de Andalucía, Extremadura ou Cataluña. En canto ás candidaturas galegas, o BNG, integrado en agora a República, xunto con Esquerra ou Bildu, ten como máxima representante a Ana Miranda, no número 5. Tamén en Marea, representado pola eurodeputada Lidia Senra, está integrado agora dentro da lista de Compromiso con Europa. Senra é a número 2 nunha lista que comparte con Compromís ou Nueva Canarias. Compromiso por Galicia, baixo paraugas de coalición por unha Europa solidaria, ten a Juan Carlos Piñeiro do Campo no número 3. Entre as principais candidaturas estatais, atopamos outros nomes galegos como de Francisco Millán Mon, número 8 do Partido Popular, ou Nicolás González Casares, número 9 do Partido Socialista. Nas pasadas eleccións de 2014, o PP obtivo o respaldo do 35% dos electores galegos, con máis de 350.000 papeletas. O PSOE preto do 22% con 220.000 votos. AGE situouse por enriba do 10% con 100.000 votos e Podemos e BNG obtiveron arredor do 8% con 84.000 e 80.000 votos respectivamente.